Feixón celebra a edición número 52 da Festa das Carrozas do San Cidre, unha das citas máis singulares da comarca compostelá e que este ano vai vivir unha edición moi especial porque é a primeira que estrea o distintivo de Festa de Interese Turístico de Galicia. É unha celebración orixinal, diferente, singular, na que se poñen en valor os labores e os oficios do campo a través dun espectacular desfile de carrozas elaboradas artesanalmente polos veciños e veciñas de cada aldea que levan meses traballando con moitísimo cariño, con moitísimo esforzo para convertir Oural nun auténtico museo ao aire libre da tradición, da creatividade e tamén da memoria colectiva. A programación comezará o sábado 16, aínda que o día grande será o 17, coincidindo co Día das Letras Galegas, no que se celebrará ese desfile de carrozas. Para coñecer todos os detalles, teño no estudio a Ovidio Rodeiro, que é o alcalde de Boqueixón. Que tal? Moi bo día, Ovidio, benvido. Moi bo día, moitas grazas. Bueno, xa van 52 edicións. Esta moi especial porque se estrea o distintivo de Festa de Interese Turístico de Galicia. Pois o certo é que sí, creo que eso a Declaración de Interés Turístico de Galicia acredita o traballo dos homes e mulleres da parroquia de Oural que levan máis de medio século celebrando esta festividade e ademais non é unha festividade calquera, sino que algo moi diferente, donde cada unha das aldeas desta parroquia construen unha carroza que é como unha casa en madeira e donde representan, como ben decías, todos os oficios do campo e a verdade é que é unha celebración que sempre estivo moi enmarcada no entorno máis próximo da parroquia de Oural e nas parroquias veciñas, pero que este recoñecemento ven de alguma maneira a certificar esa gran labor, ese gran esforzo, sobre todo por esa unión que teñen os homes e mulleres de Oural para sacar adiante unha iniciativa, mantela viva no tempo e ao mesmo tempo tamén recuperando unha boa parte desa historia, porque este fin de semana houve unha presentación dunha magnífica publicación en donde recolle todo ese coñecemento, todo ese saber, toda a historia da parroquia a través dunha magnífica publicación que deu a luz e que se presentou, como decía, este sábado pasado. Como comezou esta festa? Como naceu? Bueno, esta festa naceu a través dun curso fai máis de medio século da sección femenina, polo que contan as persoas máis maiores da parroquia. Nese curso foron as mulleres as que iniciaron esta tarea e a través dese curso animaron a que se celebrara o San Isidro Labrador, o San Cidre, que se fixera esta celebración e empezaron pouco a pouco a facer a engalonar e a xuntarse no campo da festa cos carros e cos bois naquele momento, que eso foi crecendo a medida que viñeron xa aqueles tractores antigos e hoxe son auténticas plataformas rodantes as que asentan sobre unha boa plataforma con rodas e que representa todos os oficios do campo, desde un muiño, desde unha lareira, desde ferramentas, etcétera, pero desde logo que é un bo motivo de unión e xuntanza para todos os veciños da parroquia. Falamos, ademais, da primeira festa de exaltación dos labores do campo na comarca de Compostela, na que traballan arreo, como ben dicía, os veciños e veciñas de Oural. Que cantas carrozas van formar parte deste desfile? Bueno, non sempre houbo as mesmas carrozas. Neste momento están consolidadas un total de 7, entre elas a da escola unitaria. Campo Rapado ten unha escola, conserva ainda unha escola unitaria. Tamén a través coa profe ao frente están desarrollando tamén unha carroza infantil para tratar de despertar tamén os máis novos e facer tamén que esta tradición siga perdurando. Pero bueno, creo que este ano
quero felicitar pois tamén pois por un lado a Asociación do Sancilde, a Asociación das Carrozas do Sancilde, que é unha asociación pois estable no tempo, e a Comisión de Festas, que é a que cada ano vai organizando pois as propias festas, pero este ano contan pois con un luxo, contan co mellor cartel, contan cas mellores festas pois que nunca tivo a parroquia de Ural, tivo Sancille pois, con un bo motivo, non celebrar pois esa declaración de festa de interés turístico de Galicia. Esa unión veciñal da que fala pois é unha das claves desta celebración, non? Por suposto, unión veciñal, moitísimo esforzo, moitísima colaboración, hai que ter en conta que esta festa a fixeron sempre os veciños, sempre a fixeron eles, posiblemente con pouca colaboración institucional, sino que naceu deles, a fixeron eles, organizaron eles, e que, bueno, pues despois de máis de medio século, pues a Xunta pues ya ven a certificar como festa de interese turístico. Creo que é moi merecido, é dicir, é un recoñecemento desde logo do que dou fe que é moi merecido, e ao mesmo tempo pois tamén pois eso, eu creo que toca pois de alguma maneira pois felicitalos, pero ao mesmo tempo é unha festa que acredita a singularidade dos homes e mulleres do Ural, que é unha parroquia pois de acollida, unha parroquia acolledora. De feito, estas carrozas van cheas de pinchos, de petiscos, de callos, de filloas, de paellas, de chourizos, de queixo, de todos os produtos que te poidas imaginar que hai, e eles, pois, cada unha das carrozas está especializada pois nun produto, e son pinchos e petiscos que ofrecen gratuitamente, en donde pode facer un percorrido por todas as carrozas e xa queda xantado, e coa, bueno, tamén hai que insistir e dicilo, pois tamén coa vontade, non? É dicir, tomas un viño e en cada carroza, pois para os visitantes que nos escoiten, teñen unha cestiña onde a xente vai botando pois a vontade, un donativo pois para tratar de cubrir ou intentar cubrir, que nunca cubren pois os gastos de todos os petiscos que ofrecen. Pero eu creo que eso é algo singular tamén, porque non conozco ninguna festa onde che inviten a todo tipo de pinchos e a viño da zona tamén. Polo tanto, creo que é unha magnífica ocasión, un magnífico día pois para visitar esta festa o domingo das letras galegas, e que é un domingo que hai moita actividade, pero que en Ural o celebran pois coas festas do Sancil. Hai que ser generosos con esas aportacións, con esa vontade pois nesas carrozas, porque esta é unha festa que mistura costumes, cultura, tradición, historia e gastronomía. Sí, efectivamente, sobre todo porque construir unha carroza, claro, de madeira que todos os anos están rehabilitando e están cambiando, están facendo, pois botan moitas semanas e botan moitos días fora dos horarios de traballo, é dicir, fora do horario laboral de cada colaborador, pois botan moitos días e sobre todo moitas tardes despois de acabar de traballar, pois clavando puntas, serrando madeira, perfilando pois a parte ornamental que leva cada carroza, que sempre é unha sorpresa. Unha carroza non sabe o que está facendo a outra. Non se sabe. Ese é un segredo, é dicir, ademais ningún membro dunha carroza pode ir ver a carroza dos outros, eso está totalmente prohibido, e polo tanto ese día cando se presentan no desfile, mesmo diante do Nervioso en Campo Rapado, e cando todo o mundo empeza a ver o que traen os outros, pero hasta ese momento nadie sabe o que levan o resto das carrozas. Pero de logo que algo pois moi chamativo e impresionante. Eu creo que vale moito a pena visitalo, coñecelo e velo, por suposto. O día grande será o domingo con ese desfile de carrozas, pero a festa xa comeza o día 16, o sábado. Sí, efectivamente, bueno, como todos os anos, pois empeza o 16, pois fan, pois hai actuación, hai misa, hai unha procesión hasta o campo da festa, como sempre, pero o día forte, pois efectivamente o domingo. Este ano, ademais, con María Mera como pregoeira desta 52 edición.
Sí, efectivamente, contan con a Comisión e a Asociación das Carrozas, tiveron a ben falar con María Mera e foi a proposta que fixeron e da que pois, nos como Concello pois, aplaudimos. María Mera pois, é unha coñecida, ten moita relación con Boqueixón, seu pai era dali, polo tanto, pois, creo que é unha boa cousa pois, contar coa xente do noso entorno. Alcalde, desa publicación que falaba, que se chama As carrozas de San Cidre, costume, agro e tradición, na que se xunta, se recompila toda esa memoria colectiva alrededor da festa, que foi, pois, de todo o que aparece nese documento, nese libro, que foi o que máis lle chamou a atención de todas esas lembranzas? Bueno, a verdade é que é un traballo riguroso, é un traballo de moitas horas por parte da Asociación das Carrozas do San Cidre, aos que quero felicitar, e ao seu presidente e a toda a xente que o acompaña, a Gonzalo Redondo, Alejandro, etcétera, Daniel, bueno, pues toda a xente que está aí traballando, e é unha publicación que recolle sobre todo, eu creo que o máis chamativo, pois o espírito da festa, esa unión dos veciños, a pasión que lles poñen para sacar adiante cada ano as festas e sobre todo pois tamén é unha recolleron por todas as casas pois esas fotografías cando fai medio século e menos non había os teléfonos para facerse fotos e selfies, senón que cando se facía unha foto pois era un momento especial, que viña un fotógrafo pola casa e no San Cidre pois había moitas fotos e iso pois era un día de festa, un día importante e esa pasión e esa ilusión pois está perfectamente recollida pois nesta publicación, que non é unha publicación calquera, senón que é unha publicación costosa, pero ao mesmo tempo moi profunda, non? Porque recolle as testemunhas de moitísima xente, de moita xente que hoxe pois xa faltou, pero que é un testimonio pois vivo e poder pasar desas fotos que moitas veces estaban por aí deixadas ou pousadas en algún lugar da casa, podelas pasar pois a unha publicación que queda para o futuro, pois recoller pois esa historia, esa memoria viva dun pobo que hoxe pois xa se pode decir que vai formar parte pois dese mundo das publicacións, que vai estar nas bibliotecas, que vai poder ser consultada por moita xente, así que pois non queda máis que felicitar pois esa iniciativa. Un libro que ven tamén despois dun documental que tamén recollía toda esta memoria colectiva e que recomendo a todas as persoas que nos están a escoitar pois que vexan ese documental para coñecer a historia que hai detrás desta festa tan singular e tan importante, que, por certo, o domingo a partir de que hora será o desfile, alcalde? Nada, a partir das 10 xa as carrozas se van a empezar a saír das súas aldeas, vanse xuntar mismo en Campo Rapado, na calle principal, botan un tempo para irse ubicando, ir preparando o desfile, xa acompañado con música, e despois será o desfile. Polo tanto, a todos os visitantes a partir das 11 poden empezar a chegarse a Campo Rapado e despois ao campo da festa xa para percorrelas e participar tamén pois, da entrega dos premios, do pregón, etc. Hai que achegarse esta fin de semana ata a parroquia de Oural, que, por certo, pois coincide este domingo co Día das Letras Galegas, e tamén en Boqueixón pois vai haber outra cita moi importante, que é a carreira Camiño das Letras, que xa a edición número 12 e que vai partir dende o Pico Sacro ata a Cidade da Cultura. Son 15 kilómetros nos que tamén se mestura pois a lingua, a cultura, a historia, a natureza, a paisaxe. Nós estamos dentro do Concello pois, moi contentos. Para nós é un orgullo que a carreira das letras, que xa se está consolidando no panorama do Día das Letras Galegas, un evento que se celebra sempre o Día das Letras Galegas, e que une pois, dous lugares moi simbólicos, que é a Cidade da Cultura por un lado e por outro lado pois o Pico Sacro. O Pico Sacro efectivamente suma pois todos os elementos necesarios, non? Pois historia, cultura, tradición,
mesmo literatura, dous grandes das letras, pois sempre falaron do pico, pois Castelao defineu o Pico Sacro como o altar de Galicia, pois no seu último discurso público de Alba de Gloria en Bos Aires. O Otero Pedrallo definiu como o cumio, a montaña máis bela e simbólica de Galicia, polo tanto, salir por dese altar de Galicia, dese mirador especial de Compostela, ou dese cumio máis bela e simbólico de Galicia que ven percorrendo a Vía da Plata a través do Camiño de Santiago e sobre todo que o Pico Sacro forma parte tamén do Códice Calistino, a gran vinculación que ten esa montaña sagrada coa Catedral de Santiago e co nacemento da cidade de Santiago a través do Códice Calistino que remata na Cidade de Cultura esta carreira, pois creo que recolle, como ben decías, pois todos os elementos necesarios para darlle forza pois a esta carreira, que é un evento deportivo, pero é un evento que promociona a nosa lingua, é un evento que ten en conta pois o Camiño de Santiago, a nosa historia e sobre todo pois que aparte chega pois a dous lugares simbólicos de Galicia como é o Pico Sacro e a Cidade da Cultura. Polo tanto, animar a todos os deportistas que se anoten, que participen desta etapa pois para celebrar tamén pois ese día das letras galegas que é tan importante pois para Galicia, para a nosa cultura e para a nosa lingua, efectivamente. Para celebrar ese día en movimento, como ben comentaba o alcalde, pois animar a toda a xente a que se inscriba. Recordamos que o prazo está aberto ata o vindeiro día 14 de maio, que se pode realizar a inscripción e consultar toda a información sobre esta carreira das letras en carreirasgalegas.com. Alcalde, hai unhas semanas mantivo unha reunión co presidente da Xunta de Galicia, con Alfonso Rueda, na que se abordaron pois distintos aspectos importantes para o Concello de Vocation. Que nos pode contar deste encontro? Bueno, pois efectivamente pois é unha reunión que responde sobre todo pois a unha petición feita por parte do Concello para trasladarlle ao presidente da Xunta pois bueno, o que estamos facendo no noso Concello, como estamos traballando, as nosas necesidades, as prioridades que temos, as nosas inquietudes e polo tanto pois foi unha reunión pois moi amable, chea de cariño e sobre todo tamén pois onde a Xunta de Galicia pois está a colaborar igual que con todos os concellos pois nos programas máis importantes e nas necesidades máis importantes que temos os concellos e mostra diso, bueno, pois son algúns dos proxectos que estamos facendo en colaboración coa Xunta de Galicia, en donde pois vimos de presentar esta semana pois un proxecto no marco do Plan Urbe para facer unha serie de melloras na zona urbana, na zona máis urbana de que temos en Vocation pois é a parroquia del Estede, polo tanto pois unha serie de melloras nesta parroquia que sumadas a outras cousas que está facendo o Concello vimos de poñer a disposición dos veciños un total de 12 kilómetros de sendas peonís en varias parroquias do noso Concello cun investimento de 2,4 millóns de euros. Está en período de probas a estación depuradora de aguas residuais, a primeira estación depuradora de aguas residuais que temos cun investimento de 1,8 millóns de euros en colaboración coa Xunta de Galicia. Vimos tamén de renovar ao 100% todo o alumeado público, pasamos todo a LED con novos centros de mando para todo o alumado con investimento de 1,6 millóns de euros de fondos europeos a través do Estado. Estamos executando tamén neste momento por levar o saneamiento a un total de 6 aldeas. Bueno, pois estamos traballando pois nos servicios básicos que son competencia municipal para intentar pois seguir traballando. Seguiremos traballando no ámbito do saneamento. Temos redactado un proxecto ahora para chegar ao 100% dos núcleos de población do noso Concello. Somos un Concello que contamos co 100% de acceso de todas as casas ao servicio de agua. Todas as casas de Vocation teñen acceso ao servicio de agua pública. Queremos intentar chegar
eu creo que con ese proxecto de 1.500.000 que xa temos os proxectos definidos, xa temos ubicadas as localizadas e con autorizacións veciñais para colocar pois, as pequenas depuradoras, porque o que nos queda son núcleos de 6, 7, 8 ou 10 casas. Levamos xa 2 anos e medio traballando nese proxecto, dunha parte estamos executando agora, que son 400.000, e quedará pois algo máis de 1,5 millón pois para poder chegar pois a outras 9, 10 aldeas que son as que nos faltan para poder chegar co servicio do saneamento a todas as aldeas. Por lo tanto, bueno, pues no ámbito das infraestructuras seguimos traballando pues a tope e creo que, bueno, pues que é unha competencia básica dos concellos e aí pues estamos investindo pues moitísimo diñeiro que moitas veces ao ir enterrado pues non se ve, pero creo que ao final son servicios pues moi demandados. A auga e saneamento son servicios básicos moi demandados e infraestructura como poden ser pues novas sendas, tamén vamos a facer outra nova senda en Sergude, que está traballando a xunta con ela por un valor de 750.000 euros, está se redactando o proxecto. Este ano vais a facer unha renovación tamén do firme idade 960 con 1 millón de euros de investimento por parte da Xunta de Galicia e estamos pendentes por de executar pois, obras nosas de melloras de camiños e pistas pois, tamén por algo máis de 700.000 euros de investimento pois, para tratar de ter as pistas ao día nas mellores condicións posibles. En un momento pois no que moitos concellos do rural loitan pola perda de poboación, que medidas están a impulsar tamén pois de incremento, o sea, de promoción da natalidade, da conciliación para as persoas maiores? Non sei, no noso concello, supoño que, bueno, polo menos no noso, levamos xa moitos anos con a escola infantil, foi das primeiras que houve na comarca. Nunca ningún neno en Boqueixón non pudo asistir á escola infantil, é dicir, está blindado a nosa escola para garantizar que todos os nenos de Boqueixón de 0 a 3 que queren a escola infantil teñan garantizada unha plaza pública. Todos os nenos de Boqueixón teñen garantizada unha plaza en conciliación, ben sexa en madrugadores polas mañás, ben sexan tardes educativas polas tardes e ben sexan todos os programas de conciliación que facemos todos os veráns, é dicir, non hai un solo neno que se quede fora dun programa de conciliación. Temos unha axuda de 400 euros para comprar no comercio local vinculadas á natalidade. Por cada nacemento pois hai unha axuda para que compren produto nas tendas de Boqueixón. Por lo tanto, eu creo que esos programas de conciliación para os máis novos, pois, de alguma maneira, pois, axudan a mellorar pois, a calidade de vida das familias e dos nenos. E por outro lado, pois, no ámbito social e das persoas maiores, pois, eu creo que tamén temos que darlle un tratamento como se merecen os nosos maiores. Nos contamos de fai moito tempo cunha residencia, ningunha persona de Boqueixón que queira ter unha residencia de maiores, pois, todos se poden quedar en Boqueixón se queren, a través da residencia de Codeso, da Fundación San Rosendo. Estamos poñendo en marcha a terceira e a cuarta casa do maior, que iso permítenos todas as necesidades de xente maior que queira facer unha actividade, que queira compartir con outros maiores a través das 4 casas do maior, hai plazas libres e, polo tanto, poden ir a unha actividade gratuita. A maiores hai outro programa de actividades de maiores polas tardes, 2 días a semana, en donde se cubre o transporte gratuito e a actividade tamén casi gratuita para que un grupo tamén de persoas maiores poida facer actividades de conciliación, de xogar, de estimulación cognitiva, de estar acompañados. Se lles paga o transporte a través de taxi. Por lo tanto, tamén lle estamos dando cobertura ás persoas maiores a través do servicio de axuda no fogar, que é o maior investimento que pode ter ahora mesmo un concello para dar cobertura a esa xente. Eu creo que, en definitiva, estamos intentando tocar todos os paus para que a xente e os usuarios teñan o mellor benestar físico, psíquico e social, non, por decirlo de alguma maneira, a través dos distintos servicios que temos
temos en marcha, ademais de outros de carácter máis lúdico e de disfrute, como ese programa de excursións e viaxes que temos tamén para os nosos veciños e tamén pois, para a xente nova a través dos campamentos. Temos un acordo, o traballamos conxuntamente co Concello de Velda, todos os rapaces de Vocation este ano e de Velda, pois menores de 18 van ir a Ibiza con un programa propio dos dos concellos, bueno, pois os campamentos, bueno, estamos pois intentando dar resposta pois ás necesidades dos nosos veciños. Eu creo que eso de alguma maneira pois contribuye, como ben decías, pois a manter pois unha poboación. Nós neste momento estamos desde o ano 23 estamos mantendo a poboación, incluso subindo moi moderadamente, pero estamos, pois eso, mantendo, incluso subindo un poquinho a poboación, e, polo tanto, bueno, pois eso, non se trata de que veña todos os días xente de fora, que a xente de Vocation se poida quedar en Vocation, e evidentemente, pois tamén é un concello de acollida que na área máis urbana del Estedo, pois sempre hai xente de acollida e xente, pois, maravillosa que, bueno, pois hai moita tranquilidade no noso concello. Bueno, pois para coñecer a toda esa xente maravillosa que conforma o Concello de Vocation, nada millor que achegarse esta fin de semana á Festa das Carrozas do San Cidre, a 52 edición, máis de medio século de historia desta festa tan singular, que, por certo, son un dos municipios galegos con máis distintivos de festas de interese turístico, non? Porque está tamén o Entroido de Sergude, cos Xenerais da Ulla, a Festa da Filloa del Estedo, que de interés turístico nacional, e agora tamén pois este selo que estrea a Festa das Carrozas de San Cidre esta fin de semana. Pois efectivamente, así é. Sí, a verdade que é curioso, pero en moi pouco tempo tres festas, bueno, a dos Xenerais da Ulla é compartida cos concellos todos da comarca, pero a Festa da Filloa pois acaba de ter ese recoñecemento nacional, e a Festa do San Cidre ese recoñecemento autonómico. E grazas pois eso a esa forza que teñen as parroquias teñen moitísima forza, unión, ganas de traballar e de lograr pois que cada zona pois dar o mellor de sí. Nos como concello pois tócanos a agrupar todo ese capital, agrupar todos esos os homes e mulleres de cada unha das parroquias, e desde logo pois sí que é unha cousa pois novedosa, porque confluyen pois tres festas de interés turístico nun concello pois tan pequeno, e iso pois acredita a forza que pode ter a sociedade, que pode ter unha parroquia, sobre todo por si hai boa sintonía e si hai pois moita unión, que é o que fai falta. Pois Ovidio Rodeiro, alcalde de Vocation, graciñas por achegarse aos micrófonos de Radio Líder Santiago, e que vaya moi ben pois nesta Festa das Carrozas de San Cidre do Oural desta fin de semana. Moitas grazas, é unha honra estar aquí.